Ola a todas, eu chamame María Teresa Cid Morales, son a presidenta da Federación de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO. E bueno, vou vos contar un pouquiño que é FEMURO, por que estamos aquí, por que nacemos e cual é o noso objetivo. FEMURO nace xa fai 12 anos por iniciativa de 12 asociacións de mulleres rurais que na comarca de Monterrei e na comarca de Rivadavia viron que uníndose pois tiñan que facer menos esforzo e podían facer cousas porque estaban facendo todas por separado. Do ano 1998 que empezamos con 12, hoxe somos xa 80 asociacións de mulleres rurais da provincia de Ourense, o que nos enche de orgullo, sobre todo por ter creado unha rede donde se lle facilitan o traballo ás mulleres rurais e donde podes acadar uns objetivos moitísimo máis amplos. Que facemos? Pois FEMURO nace principalmente pois para unar esforzos por a loita, por acadar a igualdade real da muller rural. Falamos de igualdade real porque a igualdade no papel está, a igualdade na lei está, pero a realidade social non é a mesma. Por que as mulleres rurais? Porque si a muller urbanita está discriminada por o feito de ser muller, as mulleres rurais ourenses sufren triple discriminación. Son mulleres, e teñen a mesma discriminación que teñen o resto das mulleres, son mulleres rurais que viven nos pueblos, e son mulleres rurais dos pueblos da provincia de Ourense, cunha orografía moi dificultosa, con núcleos de población de moi baixa densidade que distan moitísimo entre elas, entón non teñen acceso á información, acceso á formación e a todas aquelas ventaxas que se lles brindan ás mulleres das cidades. A través, como conseguimos eso? Pois fomentando a formación das mulleres, fomentando a realización de actividades, fomentando charlas de igualdade, informándolas de todo, de temas de igualdade, de temas de dependencia, de temas de servicios sociais, de todo. Fomentando que hacen as novas tecnologías, como é o caso dos vídeos, dos blogs e demais, e moitas outras cousas. Si ben empezamos pois con aqueles famosos cursos de cestería, de artesanía, de manualidades, hoxe pois aquilo todo queda un pouco atrás, son elas xa as que fan os seus cursos para reunirse. FEMURO que fai máis? Pois novas tecnoloxías, fomento de emprego, formalas, conseguir que elas acaden unha igualdade que hasta ahora se estaba vetada.